un dos últimos tutoriais deste proxecto feudal no que vamos a explicar como vamos a compartir as nosas partidas, vale? Xa temos todo o noso escenario feito, vamos a pensar que xa compartimos os nosos escenarios e o que queremos é pois gravar unha partida na que xoguemos o Age of Empires e poder ensinarlle aos compañeiros ou as compañeiras. Ben, por lo tanto vamos a utilizar unha ferramenta que penso que os vai a dar moito xogo no futuro, que é VocoScreen, que temos aquí nestes aplicativos de Avalar. Como alternativa, os que non utilizades equipos Avalar, tedes a gravadora de Windows ou, por exemplo, aplicacións como pode ser Screencast ou Matic, que tedes na internet con un servicio gratuito. Non fai falta que utilicedes a opción Premium, que é de pago, evidentemente, e, polo tanto, pois, con a versión gratuita pois, é suficiente para experimentar o que queremos facer nós neste proxecto. Ben, polo tanto, imos a aplicativos, son e vídeo, e VocoScreen e nos abre esta ventana. Repito o proceso. Aplicativos, son e vídeo e VocoScreen. Vale, nesta ventana temos as diferentes opcións, vale? Temos por un lado a pantalla. A pantalla nos permite decir en que formato queremos gravar o noso vídeo. Eu escollín pantalla, vale? Para que grabe todo. Logo temos a lupa, que é se quero gravar pois algo en particular, de acordo? Vale. Temos tamén pois o show click, que é un puntiño vermello que me permite pois marcar no vídeo aqueles puntos que eu vou a utilizar, de acordo? Ben, por outro lado temos o audio. Eu activei o audio, activadelo aquí en audio, vale, os micros, se tedes un micro externo tamén podes utilizalo, pero con micro do ordenador é suficiente. O formato de vídeo, as características do vídeo que querades. Normalmente vos pon MKV. O MKV é un formato de alta calidade. Eu prefiro para este tipo de proxectos MP4 porque pesa moito menos e vos permite cargar os vídeos moito máis rapidamente. Por outro lado temos as ferramentas, incluso me permite minimizar. Eu podría activar a minimizar VocoScreen ao comenzar a grabación. Esta ventana abriría aquí abaixo e non se vería. Logo temos tamén a cámara web, que eu quero facer un vídeo no que saia xogando, bueno, pois poder utilizar. Non é obrigatorio que metedes, non é obrigatorio que utilicedes este recurso, vale? Non é para nada obrigatorio, non tedes por que sair vos no vídeo, simplemente compartir esa partida. Eu vos lo poño para que vexades a posibilidade, de acordo? Aquí está, vou a repetir, podería quitalo, vale? E non é preciso que utilicedes. Ben, vamos a poñer que eu utilizo a miña partida, pois vou aquí e agora activo o aplicativo do xogo. Vou a, neste caso, Age of Empires e podería, pois, en xogador, escenario personalizado onde teño o meu escenario, proxecto feudal, o escenario tanto o meu como aquel que decidín escoller dos meus compañeiros para poder xogar con el. Dolle aceptar e inicia a miña partida e aquí tería a partida, de acordo? Por lo tanto, pois, agora só me restaría, pois, xogar co escenario que escollín para poder, bueno, pois, divertirme e compartir con todos vos. Non fai falta que grave máis de un ou 2 minutos. Se queres facer máis grande para logo reeditar o vídeo e enviar unha parte concreta pois no proxecto, pois é unha decisión vosa, de acordo? Pero con isto é suficiente, vale? Moi ben, deixámoslo aquí. Se queres descartar a partida para continuar, ya desagardar, sair de partida, menú principal, sair. Fecha a webcam, como vedes, vale, sigue grabando o vídeo e agora simplemente vamos a deter e xa na carpeta de vídeos aparecerá, vedes, o vídeo VocoScreen 2020, esta data na que estou grabando, de acordo? Ben, doulle a deter e unha vez deteña xa o teño. Clic dereito, lle poño o nome pois gameplay de Age of Empires 2 ou como queirades e o que temos que subir, de acordo? Vale. Poñemos aquí, clic dereito, lle poñemos nome e listo, vale? Pois iso todo. Espero ver as vosas partidas en moi pouco tempo. Un saúdo, chao.